O Concello da Pobra destinará a achega provincial do POS 2023 a construir unha senda peonil na zona da Mercé. A solución adoptada non foi doada, dadas as dificultades orográficas do terreo. Tras varios estudos, os técnicos decantáronse pola instalación dunha pasarela en Boadizo sobre dúas vigas de formigón, que apenas terá impacto paisaxístico. Irá construída en plástico reciclado, material moi duradeiro que apenas precisa de mantemento. A creatividade realmente dos técnicos nos levou a decidirnos por esta pasarela que, como vedes, pode solucionar moi ben o tránsito e a accesibilidade e causando un impacto mínimo. Esos materiales que van a quedar ao descoberto, o plástico reciclado intégrase moi ben. Temos aquí o exemplo do Paseo das Unqueiras, onde está funcionando moi ben, e no Paseo do Maño, onde tamén o instalamos, e está funcionando moi ben, paisaxísticamente non causa impacto, e ten esa durabilidade tremenda. Por lo tanto, pois a solución adoptada, a verdad, que satisfizo a este equipo de goberno e por eso pois decidimos presentalo. Ademais de mellorar a mobilidade na zona e favorecer a accesibilidade, esta obra aportará moita maior seguridade aos peóns que transitan por esta vía, que coincide ademais cun treito do camiño a orixe. Que con esta actuación reforzase a seguridade no tránsito de peregrinos, algo moi importante no Camiño de Santiago, e non só eso, tamén para os veciños da Pobra e de Boiro, parabéns, porque tamén disfrutarán deste novo camiño. Seguro que non dudamos que aínda haberá traballo con consellerías, coa Diputación, moito traballo por diante, pero o primeiro paso está dado, alcalde. Moitas gracias. A obra conta cun orzamento de 131.000 euros e afectará un treito duns 135 metros de longo, no que atado agora era obrigado cruzar a estrada dúas veces en zonas con escasa visibilidade. Esta pasarela de accesibilidade que vai conectar o que é a Mercé co Camiño Real, pois vaise ver mellorado, non? Respecto das dificultades que presenta actualmente, xa que ata en dúas ocasións pois hai que atravesar a estrada para poder acceder ao que é a zona da Ribeiriña, non?